Son moitas as frontes nas que loitan as familias do Colexio de Carril. Hoxe volveron á rúa reclamando melloras nas instalacións. Lembran que levan anos demandando unha posta a punto dos baños, así como a renovación das ventás. Lévase reivindicando de un ano 2017 o tema dos baños deplorables que teñen que usar os nosos fillos todos os días. Algún deles incluso aguantan as súas necesidades durante toda a mañán para non ter que facer uso deles. En maio de 2018, don Román Rodríguez comprometeuse a levar a cabo a reforma dos baños e ventás, dos cales só se arreglaron seis, os máis próximos ás aulas de infantil. En Gaden, no 2022, a Xunta volveu comprometerse con esas actuacións, pero a febreiro de 2024 seguen sen acometerse esas melloras. Outra necesidade que denuncian non está atendendo a Xunta é a posta a punto do parque infantil no que xoga a rapazada. Tiveron que retirar as pezas todas de xogo polo mal estado na que se atopaban, podendo facerse dano a algún cativo e facer uso del. Pedimos, por favor, que fagan un espacio de xogo decente e seguro para que poidan disfrutar del o alumnado. As deficiencias na infraestructura, AMPA denuncia tamén a falta de persoal. Logo de que o goberno galego accedese ao desdobre da aula de sexto de infantil, as familias están molestas coa decisión de que a mestra de apoio se convertese tamén na titora desa nova clase. Din que falta persoal. A profesora de apoio educativo pasou a ser a titora dunha das clases do desdobre e, polo tanto, quedamos en esa figura tan necesaria para os cativos nestas idades de transición e aprendizaxe. O centro, por orden de xefatura territorial, tivo que optimizar os recursos, polo que os profesores que estén de garda en ese intre pasan a cubrir os apoios de infantil. Non hai un número fixo de profesores, senón que todo dependerá das necesidades das outras clases, posto que ditos profesores xa cubrían as ausencias puntuales do profesorado. Na concentración desta mañá participaron representantes do BNG e tamén o alcalde de Vila García. Fai xa varios anos que se comprometeron aquí con outros pais en outro ciclo de educativo de outros rapaces a cambiar eses baños. As competencias de inversión e investimento en renovación corresponde á Xunta de Galicia. E dende logo a nosa cidade está plenamente ausente, así que esperemos que esta nova chama de atención sirva para que o Partido Popular de Galicia reaccione. Edi Varela, que de nada serve desdobrar unha aula se iso non implica tamén o incremento do persoal docente.